Era unha vez o home. Pedro o Grande e a súa época. Europa encarnizarase con Luís XIV. A súa morte descubriría que no leste había outro poderoso. Imos retroceder uns anos. Baróñez, a beira do Don. A 700 kilómetros dali, Moscova, onde o mozo Tsar Pedro acababa de facer unha entrada solemne. No 1689 o soberano tiña 17 anos. E antes co Kremlin e a súa fastosidade, prefería o barrio dos estranxeiros e a compaña alegre dos seus amigos escoceses e suizos. Rusia era un dos países máis atrasados. Ningún pensador, ningún filósofo, ningún matemático. Unha igrexa iletrada, unha administración vae anárquica, unha nobreza arrogante, un exército arcaico, unha xustiza irrisoria. Que panorama tan mísero. Non vería a miña machada. Que machada? Aínda disposto a seguirnos, mestre? Sen dúbida, ese pobre home non pagou os impostos. E este é un servo que intentou fuxir. E xa marchamos. Apura, por culpa túa sempre chegamos tarde. Moito tardaches. Foi por culpa do meu criado, señor. Perdoade, señor. Sí, está ben. Mil perdón, señor. Vainos buscar, veña. Vou. Ai. Veña, apurade, apurade. Aquí os están. Son fortes e sans, señor. Podédelos examinar. Sí, está ben. Quedo con eles. Que negocio. A ver. Veña, esperta e dallo pactado. A ver, trae. Padreciño. Vamos. E cal é a miña parte do negocio? Dúas peles de cabra. Están podres. Non as quero. Xa te volveron a enganar outra vez, parvo. Amo, non consentiredes que vos traten así. É menos unha muller. Aquí tedes. Isto hache calmar os nervios. Oh, non! Toma! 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 Vamos atrás deles. Facémoslles unha broma. Sí, vale. Ides saber quen son eu. Ides aprender a andar con bromas. Que? Reis agora. Solta o látigo agora mesmo, fedello. Que solte o látigo. Non, Vas ver agora. non, señor. Sin nada. Ese malandro non pensa máis que en divertirse. Ai, Collarás. ai. Ese medio metro voso pegoulles aos pequenos. Padreciño, non permitas que me asoballe unha muller. Unha muller non ten dereito a pegarlle ao meu servo. Que é isto? Unha insurrección? Ides máis pagar todas xuntas, e ela tamén. Un momento, Pedro é un home libre. Se a súa muller vos faltou, é el que a debe castigar. E ao facer, de seguro. Ven comigo. Que lle irá a facer agora? Vamos ver. Pedriño, ven por aquí. Vou. Que, ves algo?
Sí. Ai! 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 Nos estaleiros de Baróñez había grande actividade. Desta vez ten que dar resultado. Vos, achegadevos. Probade coa coitela. Por que complicar tanto a vida? Xa está. Non hai nada mellor que a machada. Non o entendo. Oh, Non obstante, corta. sí, pero cortaría mellor con dentes. Dentes, dentes, dentes. Non sabe lo que dixo. Os dentes dobrarían ao facer forza e... Dentes, dentes... Vido un momento. Probad agora. É unha idea nova. Isto sí que corta, é formidable. Achégase un visitante inesperado. Señor, é perigoso. Silencio, déixame facer a min. Ti biches? 1695. O exército ruso tiña cercado Azov ao norte do Mar Negro. Os turcos abasteceron por mar a fortaleza cercada e o ataque fracasou. O Tsar Pedro tiña 23 anos e o poder se empezaba a interesar. Decidiu construir unha frota. O voso gran pobo, señor. Os estaleiros, meus amigos. Suplícomolo, señor. Sentímonos tan honrados de que a vosa majestade se digne a visitarnos. Fermosas Sí, árbores. están baixo o meu control. Son eu que... Señor, Fora quería daqui. verse. Barba bella. Gustaríame amosárvolo o meu último invento. Mirade, señor. Unha folla dentada. Genial. Este é o meu mozo colaborador. Moi ben, moi ben. A nosos Sar gustenlle as bromas, Gardas, detede ese home. Non, deixade, deixade. É un bo rapaz. Non sei. Sempre que lle era posible, lonxe da corte, Pedro practicaba a súa afección polos traballos máis diversos. Dun holandés aprendeu carpintería naval, dun hamburgués, xeometría, dun escocés o oficio de soldado. Moi ben, pequenos. Oh! Veña! A sopa de coles, majestade. Cando vin, tiven un encontro con oso. A súa valentía custoulle un dente. Unha vez tiven que atravesar un bosque moi espeso. De súpeto apareceu unha osa enorme. Detrás de min, oio pisadas. Era o macho que se botaba sobre min. Apártome, chocan os dous e eu tan tranquilo. Na primavera seguinte, a fortaleza de Azov, atacada tamén por mar, caía en poder dos rusos. Esta sería a primeira gran vitoria de Pedro o Grande. En maio do 1697 abandonaba Rusia para ir a ese occidente que lle fascinaba. Traballou nuns estaleiros holandeses. En Inglaterra practicou varias formas de navegación. En Viena estudou arte militar, pero pronto tería que regresar a Moscova. Majestade, Excusadome un momento.
Os Strelsi seguen coa insurrección. Pedro tiña unha conta pendente cos Strelsi. Cando só tiña 10 anos, presenciou como asasinaban algúns dos seus achegados. Con vigor, mesmo con crueldade, acabaría con esa garda pretoriana. E ás veces faríao coas súas propias mans. Quixo facer de Rusia un estado europeo e destruiu algunha das tradicións representativas, os traxes longos. No 1698 prohibiu tamén algún atributo tan amado polos homes da época, a barba. Brindo pola Santa Rusia. Pola Santa Rusia. Señor, eu protesto. Ten razón. Por medio dun edicto real, acababas en Rusia con moitas tradicións, e coas barbas, mesmo en Baróñez. Cédamo la vez. Perdón. Vos estades antes que a min. Teño unha idea. Agora abrocho ben o abrigo e... Non creo que se note. Non, eu non. Ainda non me toca. Sí, é preciso. A ver... Se cadra deben cortar algo menos. Se me entende? Imos tomar un baño. Haise que poñer guapo para a festa. Ai, que calor. Ai, vou morrer. Ai! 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 A eles! A min non. Ai! Toma! Ui, por favor, xa non quero máis. Aí ven un. A la veña, ao barbeiro. Non, o barbeiro non. Son eu, padreciño. E que queredes de min? O voso caftán é demasiado longo. É que teño frío. Ai, sí. Non vedes, non vedes. Ma que é mellor así. Quedou ben amolado o padreciño. Non sorrides. Para se chegar máis a Europa, despois de se aliar con polacos e daneses, Pedro intentou apoderarse das posesións suecas que lle impedían o acceso ao mar Báltico, pero non contou co mozo Carlos XII. 1700. Como resposta a unha coalición infinitamente superior a él, Carlos XII de Suecia lanzouse á loita. Acaso soñaría con ser outro Alexandro Grande? Primeiro venceu os daneses, despois en Narva, os seus 8.000 suecos esmagaban os 40.000 homes de Pedro o Grande. Pero cometeu un erro. No canto de se dirixir a Moscova, foi cara a Polonia disposto a derrotar o seu rei Augusto II. Apoderouse de Varsovia, de Cracovia, venceu os polacos, os saxóns, pero Rusia reorganizara as súas forzas. Pedro o Grande reconquistou Narva e, utilizando os seus prisioneiros de guerra, decidiu edificar nas súas terras pantanosas aínda suecas a súa capital europea, Petersburgo. Á futura cidade chegaban xentes de todo o país. Arreo, este camiño está imposible. Non sei onde poñer os pés. Sempre vou tropezando con algo e non sei... a barba. Non sei se non sería mellor deixala cortar. Porco!
Por orde do Char, nobres e artesáns tiveron que acudir tamén á cidade en construción para administrar, dirixir ou supervisar o traballo dos demais. Mirade, padreciño, xa chegamos. Sí, sí, é a cidade. Xa era hora de que chegásemos. Oh, pobre xente. Apura! Vamos, vamos! Erguete! Apura! Apura máis! Sacádeme daqui! ¡Máis forte! ¡Máis forte! ¡Máis rápido! ¡Rápido! ¡Rápido, rápido! ¡Máis rápido, lacazans! Dixen que máis rápido. ¡Ah! ¡Ui, ui, ui, ui! ¡Ah! ¡Ai, ai, ai, ai! ¡Ui! Pero mira que sodes parvos, así non, así non. Con máis gana, con máis gana. Con máis nervio, veña. Iso. Moi ben, así, así. Ben, así hai que traballar. Cuidado, cuidado. Mirade o que facedes. Ui, ai, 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 ai. Socorro, socorro. Escoitade, isto non pode continuar. É preciso que aquí manda alguén. É preciso que... Se non é vero, ben trovato. Alto, alto, un momento. Kotogo Borit na Ruskin. Io non parlo ruso. Pois logo, se ninguén fala ruso, o único xefe son eu. Ale, andando. Andiamo. Viña, vamos. Compre facer algo, non cabe dúbida. A ver isto. Sí, pode valer. Estupendo. A ver logo, bota aí o saco. É para min. Para ti, un momento. Aí tes. Bota a terra. Pero... E os suecos de Carlos XII. As inmensas estepas rusas e os invernos terribles acabaron con eles antes que as tropas de Pedro o Grande. Do poderío sueco logo non ia quedar nada. Vos! Oíde! Nomearonme xefe das obras. Vale, é que... A traballar todos arreo. Veña. Que traballedes. Desfixo o pé. Ai. Vaya, calquera diría que sou de lo xefe aquí. É verdade, son o xefe. Non, señor, o xefe son eu. Non, señor, o xefe son eu. Digo que son o xefe. Eu digo que non. Repito que son o xefe. Repito que o xefe son eu. Non, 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 non e non. Tranquilízate, xefe. Soldados, prendede ese home, veña. Veña, adiante. Viña, adiante. Cuidado que me espagades.
Escoitade, mañá é a festa. Propóñevos culache ni boi. Loita a puñazos. O vencedor será o xefe. Vale, de acordo. E ao día seguinte... Vamos, é a hora. Adiante. Veña, vamos. Sí, ide diante. Ides levar todos. Xa veredes. Dereita, dereita, dereita. Esquerra, esquerra, dereita. Vamos, estamos ese medio. O que, medio eu? Agora ides ver. Pedro o Grande quería converter o seu país nunha nación civilizada ao estilo occidental. Tamén lles quería aprender aos seus súbditos a non cuspir no chan, a non furgar o nariz, a non bicarse na boca. Pero non está prohibido levar barba. Perdón, eu paguei un imposto especial, maxestade. Se pagache o imposto especial, tes dereito. Tamén lles pretendía aprender a non falar coa boca chea, Tes mala cara, amigo, que che pasa? a non beber pola mesma botella Toma. e outras moitas cousas máis. Doe un dente. Déixame ver. Agarra, voucho arrincar. Unhas tenaces. Abra a boca. Aquí o está. Non é nada, xoves. Un tsar ten que saber facerte todo, amigo. Era o outro, o do lado. Suecia estaba desfeita. Da herdanza de Gustavo Adolfo xa non quedaba nada. A partir de agora, sería Rusia a potencia do Báltico. Prusia sacou bo proveito da desfeita sueca. Tamén era potente e en diante habería que contar con ela. 1701. Federico I obtivo o título de rei de Prusia e as súas tropas apoderáronse das posesións alemás de Suecia. 1713. O seu fillo, Federico Guillerme, reformaba o país. Impuxo unha fiscalización severa e unha economía draconiana. Todo para reforzar o seu exército, pero amaba moito para se arriscar a utilizalo. Ves algo, medio metro? Ese tipo. Exactamente. Hola. Pásache algo, rapaz. A ver, taberneiro, trae máis cervexa. Veña, toma unha xerra. Dá pena ver sufrir un mozo tan agradable como a ti. Veña, outra xerriña. E veña, bebe esta tamén. Queres unha pouca máis? Co tempo e quizáis cunha pequena viaxe todo xa a mañar. Iso é certo. É o momento de asinar. A ver... xa está. Ben, ben, ben. Polo rei de Prusia. E polo seu exército glorioso. Que estades facendo? Deberíamos dar vergonza poñelo neste estado. Ti métete nos teus asuntos. Precisamente, os asuntos do meu amigo son os meus. Insolente, pero ti que pensas que és? Voute esmagar agora, verás. Mirad o que fago con este papelino. Alto aí! Que? Rendedevos ao disparo. Rápido, rápido! Réndome.
Pero, señor xuiz, se nós somos inocentes. Sublevación contra a autoridade prusiana. Pido pena de morte. ¡Presenten armas! ¡Vista escarda! Un momento. Que ides facer con estes homes? Ímolos fusilar, maxestade. E logo? Insubordinación á autoridade con violencia, maxestade. Deixádeme só con eles. Arredade vos dos prisioneiros 20 pasos. Sabes, preciso homes como a ti e indúltote. Sí. Coa condición de que te incorpores á miña garda persoal, habémosche pagar ben. O meu amigo pode vir comigo, maxestade. O teu amigo, el que sirva nos granadeiros. Daste de conta? Eses son soldados. ¡Alto! ¡Armas ao hombro! ¡De fronte! ¡Marchen! ¡Atención! ¡Alto! ¡Dereita! ¡Ar! Federico Guillerme, o rei sarxento, amaba demasiado o seu exército para expoñelo nun campo de batalla. Federico II, o seu fillo, tan distinto e con ideas propias, sabería utilizar mellor.